Hoxe é un gran día. Acabamos de ver como venceu a dignidade frente a ese tándem de Altri do Partido Popular que nos quería colocar unha bomba ambiental no corazón do noso rural. Hoxe gañou a xente da Ulloa, a xente da Arzúa, toda a xente do río Ulla, a xente da Arousa. Gañamos todas as persoas que nos mobilizamos para defender que queremos un futuro neste país que non pase polo franquismo industrial das macrocelulosas. Demostramos que coa mobilización, coa unión en defensa do ben común, somos capaces de torcerlle o pulso a gobernos prepotentes como o do Partido Popular. Sinto, polo tanto, un tremendo orgullo de camiñar man a man coa cidadanía deste país. E tamén me sinto moi orgullosa do papel que desempeñou o BNG, que trouxo a todas as institucións a voz desta cidadanía e hoxe podemos celebrar esta gran victoria de Galiza, que é unha derrota da prepotencia e do goberno do Partido Popular. Galiza sí, Altri non.